O Arco da Vella volverá a sair esta fin de semana na granxa Maruxa, en Monterroso. Unha cita que xa se prepara para celebrar a súa quinta edición nesta carballeira. O que quere reivindicar a diversidade sexual no rural e tamén, por suposto, plantexar outra relación co medio ambiente e coa natureza. Non? Eses son os dous piares básicos do festival. O venres 24, a Praza do Froito de Monterroso acollerá as primeiras actividades do festival. Pero o preto forte será o sábado neste espazo verde, onde esperan alrededor de 1.700 persoas para desfrutar de actividades para toda a familia. Haberá obradoiros como cada ano, un de baile tradicional e outro de empoderamento erótico femme queer. E despois do xantar, haberá o tradicional contacontos tamén para os máis peques, pero que tamén para as maiores. De seguido virá a obra de teatro de Marcela Elisa, que este ano teñe un papel fundamental nesta edición, xa para rematar un concerto de Baiuca. 5 anos de historia deste festival que esperan deixar a un lado a normalización dun colectivo. O que propoñemos é un novo concepto, non? Fronte ao de, o termo de normalización que se emprega habitualmente, non? De decir hai que normalizar, nos queremos dicir que non se trata de normalizar, non? Que non hai persoas que se san normais e persoas que non se san normais, senón que se trata de naturalizar. Non? Se queres gozar como fixeron eles o ano pasado, aínda podes comprar a túa entrada na súa páxina web. Dende o colectivo Agroqueer aseguran bo ambiente e algunha sorpresa.